José, non sei por que quixeste vir pola autovía, tiñamos que haber ido pola vella. Porque se aforra moitísimo trayeto, e mira que ben está o firme. Tiñamos que haber salido na última salida. A salida vai enriba da burra. Anda, pregunta por aí. E a quen lle pregunta, aos meus collos toreros ou á burra? Pon o GPS. O GPS só vale para perderse. Salga por el segundo ramal. Que carallo é un ramal? Pasa bacaña, que non pasa bacaña, hostia, se vai para mí non é para nadie. E ti que hostia faz aí? Toma hostia. Mamacita, borrachos, peleas, e deso que estamos a un martes. Isto sábado debe ser Sodoma e Gomera. Fora do meu establecimiento, non te quero volver a ver aquí. Mira que vir pedir unha cerveza sin alcohol, a quen se lle conte. Hola, buenas, mira que teña a miña muller pa parir. Que queres? Un pouco de auga quente e unhas toallas, non? Maldita gana que teño hora de bañarme, verdad? Non, home, dijo pa ela. No, ela contar así un sitio para deitarse, está unha habitación, se tu veres. Teño habitacións a 50 € e os tablo a 10. Os tablos está demasiado. Por vende por aquí logo. Muy bien. Vamos allá. María, que fui? María, que fui? María, que fui, hostia? Non lle quedan habitacións. Temos que ir para o establo. Insistín con que puide. Pero nada, o tipo non atiende a razón. Ni que teas preñada ni hostias. Pero se usted me... Caladiño. Ai, que guapo é o meu bebecito. Sí, saleu ao padre con alas e plumas. Jesús, dixe eso, anda. Sí, unha paloma, hostia, estas folclóricas de onde saliron. No, o lugar jalábase máis palá, son dúas cortes máis palá. Bimba, vai animalada. José, está feo meterse así ca xente. Non, se non me oen, non é puteo, entendes? Está feo se lle dis a cara. Por exemplo, ahora me levanta e lle dixo que non había tunicas de caballero. Eso sería feo. Para que veñen pa aquí, ainda me foron a escoitar e me inflan a hostias. Vamos por aquí. Vente. Pero que dis de folclóricas, Josué? Trata a xente con respeto. Tendes que disculpar a Josué que non sabe o que di. Hola, que tal? Que viestes traer uns agasallos pa a miña muller. Hola, son o rei Melchor e traio che ouro. Ai, este é o meu rapaz. Eu trouxe un pouco de incienso. Eu trouxe mirra, que era o que tiña pola caixa. O do ouro moi ben, pero os outros dous non se les regalan as trapalladas que non se queren na casa, Hostia, mirra, eu entender a birra, vai a desilusión. Mira, papá, non hai como ser fillo de alguén importante que che traen regalos. Cando miña nai me pariu, o único que lle trouxeron foron infeccións. Bueno, chico, vámonos, que aquí xa estuvemos. Tes razón, Baltasar. Vamos, Melchor, que ainda chegamos pa a tapa. No, outra vez o trimestre, no. Oi, Dios, que pesadilla máis mala. Para un momento. Hoxe non é o día. Eu estou en coxe e no día. María, desperta. Maruja, desperta. Maruja, desperta, hostia. Maruja, olvideime levar as bolsas da casa e cobraronme 10 céntimos. Pero que che teño dito de que levar? Carallo, para berrar despertas, hostia. Temos que marchar, que van a cuchillar a todos os nenos recién nacidos. Como sabes eso? Porque liga a Biblia, hostia, hai que ler o guión. Eu non sei se dormir 20 minutinhos máis ainda que arriesguemos a vida do rapaz. Que preguiceira fuche sempre. Maruja, despois toca a mí un pouco ir na burra. Pero se estou recién parida. Eu como teño a rodilla, e máis non lle fai ben o frío. Se estamos a 30 grados. O calor tampouco lle presta. Moitos anos despois. Que ben estou eu aquí na miña carpintería. Se fai un diaza pei na bici, estou deseando que a inventen. E quen ven aí? Vamos saludar. Hola, buenas, que tal? Hola, que tal? Mira, e se me pudiera botar un ollo ao camelló, que me leva facendo 2 km aí un ruido, un taca. Ai, eu sou carpinteiro, pero boto chugollo, ora. Ten pinta que é a tapa do intercooler, barato non che vai salir. Quero un pouquiño de auga. Bueno, non habendo viño, a ver se me ten un camello pronto aí o seu marido. Si, ele é moi manitas. Sempre di, onde non chega a pirola, arrimalle dos dedos. É usted a que se dedica? Eu sou de comercial, tanto lle vendo unha estufa a un esquimal como se vendo unha nevera no desierto. Pero quererá dicir ao revés. Eso fai no calquera. Os collóns, probou usted a mover unha nevera polo desierto? Eso carina non hai que non mova, me cago en Cristo. E tiño co rabo? Que pasou? Nada, é que o meu fillo é Jesucristo. É claro, está feo vir aquí á nosa casa a cagarse nel. Ai, tes que perdonar, non sabía nada. Ai, mira, aí che ven o meu home, xa che debeu revisar o camello. Vexo mal, vai haber que pedir piezas, mínimo gas... Hostia, que pasou aí? Vai a Guardia Civil aquí.
Susito, non digas nada que te incriminan en menos de nada. Que pasou? Hola, buenas tardes. É aquí a casa de José, verdad? María... que é o rapaz? Susito, é o meu cativo. Quere ser mesías ou instagramer, calquer cousa, menos coller a trencha e axudarlle a seu pai no taller, ou que sea, con tal de non traballar. Aquí non me sale. Cantos anos ten? 13. É onde naceu? En Benvibre. Bueno, arranco que teño huervo sin facer. Vamos a ver, fai 13 anos en Benvibre mandaron matar a todos os cativos. Se ahora Jesucristo ainda non morreu, entonces estamos antes de Cristo ou despois de Cristo. Si estamos no 13 antes... No, 13... Imposible. En Benvibre dixo. Entonces 24 por 2, levándome unhas e pillas vacacións en agosto, libro para a festa. Vai a casa do lado a ver se teñen un calendario, dos que traen as lunas, Bueno, hai que anotar ao rapaz, que non pode estar así a monte. Ademais hai que empezar a pagar por el, que si para algo estamos os do gobierno é para estrangular aos pobres a impuestos. ¡Hija, hija! Ata aquí outra loucada dobraxe da Telejaita. E xa sabedes, dadlle a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo. E quedades como adiós. Suscríbete, mardalle al like, suscríbete, mardalle al like. E se te gusta, compartio cos teus amigos. E se non te gustou, mandaría aos teus inimigos e é que tamén polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalle al like.